petanca é un xogo popular, non tradicional, é un xogo popular aquí en Bandeira, pero non é un xogo que veña daqui, é un xogo que naceu en Francia, vale? Que naceu en Francia porque, bueno, chegou aquí a Bandeira porque había moita xente que antes iba a traballar a Francia, e cando volveron de Francia, pues eran aquí, e empezouse a xogar moito en Bandeira. E creouse un club que é o club dos máis antigos que hai en Galicia, en Bandeira. O club de petanca Bandeira ten agora 46 anos. Entón, no ano 1978, que, bueno, ademais de ser o club máis antigo de petanca, é a asociación máis antigua que hai na Bandeira con diferente. A primeira asociación que hai. E o club petanca Bandeira, bueno, ten, ahora mesmo ten xogadores, pero foi moitas veces campeón de Galicia, foi representando a Galicia. Primeiro, un terreno onde xogar. O terreno non pode ser duro, ten que ser de terra. Vale, pode ser de terra, pero pode ter pedras, pode ter, non ten por que ser liso nin nada, pode ter baches, buratos, como sea. E necesitamos un terreno que ten que ter 15 metros máis ou menos de largo por 3 ou 4 de ancho, e necesitamos unhas bolas e un boliche. Vale? Entón, para xogar a petanca, agora vai a ver, eles vanse poñer a xogar a petanca, van facer unha partida, vamos contando como se cultiva e todo isto, e despois xa xoga del gosto do tempo. Se diferencian en algo, ou un número ou en algo, tienes que levar numeración, levan cosas así, e nunca é igual. Estou falando das bolas de competición, aquelas que temos aquí naquela caixa, eu sí que hai algunhas que sei que poden ser igual. Para aquelas distinguímolas, podemos despositar unha marca con un rotulador, sabe? E nada, as bolas teñen que pesar entre 680 gramos e 730 gramos, vale? E o diámetro vai desde, creo que son 72 de diámetro, sí, centímetros non, bueno, de milímetros de diámetro e 78, vale? Después... Vale, fala para que a muñeca sea que fai o efecto. Sí, bueno, van a xogar eles unha partida, vos poñedevos fora, eu vou vos contando todas que colledes xa algo, vale? Dous son de división de honor e dous son de segunda. A ver se despois vos dades conta que non son. Que? Ah? Vale. Bueno, pero espera, os que vamos... Mira, espera un pouco.
xogador tens que meter desde aquí, e o primeiro que fai é lanzalo o boliche. Lanzache o boliche. Non. Mirade. E o boliche ten que estar entre 6 e 10 metros, non pode ter ni menos de 6 ni máis de 10, vale? Mirade, os equipos... Más con rico, Fede. Espera un momento, fai favor. Hai unha cousa que non vos contei, nos equipos, a ver, a petanca podes xogar de varias formas, individual, podes xogar en dupletas de dous, en equipos de dous ou podes xogar de 3 en 3 tamén, porque despois vamos poñer de varias formas, non? Eles agora van a xogar de 2 contra 2, e hai especialistas, hai un que rima moi ben as bolas ao boliche, e hai outro que é un tirador que é un exacto, a verdade lo mesmo van a facer. Aquí o máis difícil é a puntuación, entón está de ben atento, mirad, o equipo de Feni tirou ahora o boliche, vale? E van a rimar unha bola. Van a intentar, Feni vai a intentar deixar a cerquinha da bola. A ver, vai a ter preciso aquí. Tenemos equipos, este é un equipo, vale? Feni e Óscar, e este é outro equipo. O equipo de Feni ahora non pode xogar, ten que xogar o outro equipo hasta que deixe unha bola a cerca que aquela. Sí, ten que xogar deixar unha bola, como se teñen que gastar todo. A ver que é unha bola. Van a tirar para vale? Están dúas bolas, con un momento o equipo de Óscar de Feni